Rematado o período de consulta pública realizada polo Concello para obter unha estimación da demanda real de espazo no futuro polígono industrial que se prevé levar a cabo no municipio, concretamente na contorna de Fontela e Pedras Vermellas, na parroquia de Palmeira. Os datos obtidos superan con moito as expectativas iniciais, ata o punto de esgotarse virtualmente a superficie planificada. O alcalde Manuel Ruiz indicou que foron un total de 41 empresas as que manifestaron o seu interese en ocupar unha superficie de terreo inicial duns 156.000 metros cadrados. Os datos, segundo el, moi positivos e que evidencian a necesidade de chan industrial que ten o municipio. Bueno, eu diría que incluso se superaron porque estes días siguen a chegar o que é xente que mostra o seu interese en participar no que vai a ser a adxudicación definitiva, polo tanto, digamos que no seu momento non só é que se vaya a cubrir, senón que se vai a ter que seleccionar a aqueles pois que cumplan con determinadas condicións, non? Que puntuarán, como o número de postos de traballo, como a menor, digamos, contaminación, como industria blanca, etcétera, etcétera, non? Polo tanto, se estamos a falar que en esta época pois falamos de unha hipotética creación de 700 postos de traballo no que 40 empresas están pois interesadas incluso en facer unha nova inversión ou ben ampliar o seu, digamos, habitual lugar de traballo, pois a verdade é que é moi satisfactorio. O resultado da consulta realizada fixo que o Concello se puxera xa a traballar no desenvolvemento dunha segunda fase, que permita dotar de máis metros cadrados o tecido industrial do municipio. Segundo o alcalde, o prazo que manexa actualmente o Executivo local para a licitación das obras é o último trimestre deste ano. Sabemos que todos os informes a día de hoxe son favorables, non? Hasta ahora tiñamos esa espada de Damocles de que pudera ser desfavorable o de costas do Estado. Por lo tanto, é unha boa noticia, eu así o tomo, esperemos, bueno, que acabe sendo unha realidade, que este mesmo ano xa unha pala poda estar actuando ali como maneira de demostrar que durante o ano 22 se podría finalizar ese polígono.